O Nadal xa está ao caer e iso notase tamén nas vendas de décimos pro sorteo da Lotaría de Nadal. Este ano semella que a xente está máis animada a tentar a sorte. As ventas, eu vexo que noto que van máis, que se vende máis lotería que outros anos. Será pola crisis, pero hai bastante venta, porque hai quen leva 10 décimos, hai quen pide 2 décimos. A algún xa temos no noso peto un ou varios décimos, o caso é polo menos intentalo. Tengo comprado una parte de la que juego, compro unos 10 décimos en total e tendré 3-4 ahora. Xogo moito, para que non toca nada. E hai que tomalo con humor porque a probabilidade de que nos toque o gordo é de unha entre 100.000 ou o que é o mesmo do 0,0001%. E malia que todos os números van ao bombo e todo pode pasar, moita xente sigue vendo máis bonitos uns números que outros. Home, eu son máis do 5 e do 7. Collín o 7. No, siempre que me quieren dar. O 7, o 5 ou o 3 son das terminacións máis cobizadas. A xente anda sempre polo 5 e polo 3. E son os números que tal, en cambio, despois xógase en todos os números, o que salga. Moitas veces a xente venche e diche o que salga, a suerte, ti dame o premio, o que salga, aventura. Se a sorte fai parada aquí, é moi probable que se espalle por España. As vendas arrancaron xa no verán e moitos turistas aproveitaron para meter na súa maleta un décimo. Desde o verano a xente sempre pregunta, e ora xa está o do niño, tamén xa empezan a collelo. E para aqueles que non teñan sorte, o 22 de decembro xa saben que hai unha segunda oportunidade coa Lotaría do Neno. E se desa tampouco vai, celebremos que polo menos temos saúde.